Os presidentes Rueda e Barbón escenificaron a unidade de Galicia e Asturias en Ribadeo. Os dous líderes asistiron ao izado da nova bandeira do municipio que conecta as dúas comunidades. Esta mañá o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, desprazouse ata Ribadeo, onde acudiu co seu homólogo asturiano, Adrián Barbón, á Casa do Concello. Alí asinaron o libro de honra e participaron xuntos no izado da nova bandeira de Ribadeo. O titular do goberno galego destacou a unión e irmandade que hai entre Galicia e Asturias. Agradezco muchísimo al presidente Barbón la predisposición que tiene siempre para hacer no solo este tipo de encuentros, que es muy importante, creo, la relación personal. Yo creo mucho en política, en las relaciones personales y en los talantes, y sin duda el presidente Barbón lo facilita mucho, pero es que estos encuentros al final son un poco el símbolo de una relación muy fluida que hay durante todo el año y que creo que nos interesa ambas comunidades, y ya hemos visto ejemplos como pelear por las mismas infraestructuras, oportunidades que creo, ahora hablaremos sobre eso seguro, oportunidades que vamos a tener por delante respecto a energías renovables. Ou a promoción conxunta de Galicia e Asturias como un gran destino turístico. Trátase ademais da primeira visita oficial de Barbón a Galicia como presidente do Principado. Son muchísimas cosas los territorios que vivimos pegados y además estamos aquí en una villa como Ribadeo. Yo lo escribí ahora en el libro de honra, que es una villa muy gallega pero muy abierta a Asturias. Por lo tanto, creo que esto es el símbolo de lo que hoy venimos a hacer aquí. Os dous líderes autonómicos asinaron no Salón de Plenos o libro de honra do Concello. Tras as firmas, foi a quenda do izado solemne da nova bandeira de Ribadeo, onde se escenificou a unión entre Galicia e Asturias. O novo distintivo ten un fondo azul representando o mar e o ceo e dúas franxas brancas en alusión ás ondas, mentres que no centro incorpora os símbolos do municipio, unha chave e unha estrela amarela. Os dous presidentes participaron despois no encontro do Eo, onde se ratificou a unión e irmandade das dúas comunidades grazas ao río Eo.